Biacua organiza por cuarto ano o concurso Relatos de Auga Intelixente, un certame dirixido a rapaces de secundaria, bacharelato e formación profesional que este ano tivo unha gran acollida con 530 textos presentados. Este mediodía entregáronse os 4 premios nun concurso nos que 3 dos gañadores eran de Santiago, concretamente María Crespo, do Instituto Lamas de Abade, Sofía Seijo, alumna do Colexio La Salle, e Fermín Camaño, do IES Antón Fraguas. O director xeral de Biacua recoñecía o alto nivel dos traballos presentados. Porque non foi doado a selección, non? Foron máis de 500 traballos nesta cuarta edición do certamen Relatos de Auga Intelixente de Biacua, e, polo tanto, pois, é unha selección complexa e pois, a calidade notase tamén o paso que van as diferentes edicións, non? A entrega dos premios do certame coincide nesta semana ca celebración do Día Mundial da Auga, unha conmemoración que leva por lema Dende a natureza pra a auga. Como a natureza pode axudarnos a facer fronte aos retos que temos que ameazan o noso medio ambiente, en particular a auga, non? Como é a seca ou as inundacións, ou ben a contaminación da auga que afecta o medio e a nosa sociedade, non? Pois, efectivamente, podemos facer fronte dente a propia natureza, coa pois, recuperación de manantiais, a conexión de ríos con encoros ou chairas, ou ben recuperando pois, algúns humedais que poden reequilibrar o ciclo natural da auga, non? A resposta sempre vai estar na natureza. Por lo tanto, pois, creo que tamén temos que aproveitar este día, a parte de facer divulgación, concienciación do necesario que é o cuidado da auga. Os primeiros premiados recibiron un iPad, mentres que os que quedaron en segunda posición tiveron como agasallo un e-book.